Boas tardes a todos e a todas. Gracias pola vosa presencia. Como ben sabedes, todos os anos as agrupacións culturais de As Pontes que facemos música en torno a un proxecto que se chama Ruada, vimos a celebrar e conmemorar a patroa dos músicos, Santa Icía. Todos os anos debatimos entre as entidades cales son aquelas persoas ou entidades que hayan tido un mérito relevante na música das Pontes. Este ano, como non cabía de supoñer outra cousa, desde o momento que se propuxo recordar un proxecto musical que houve nas Pontes, os Pinabetos, foi unánime o acordo de todas as entidades, é dicir, sí señor, aquilo foi un hito musical importante alá pola década dos 60 do siglo pasado, que seguramente algúns de vós tedes moitas anécdotas que recordar daqueles rapaces das Pontes que foron, chamémoslle, atrevidos ao seu tempo. Entonces, todos os anos, cando celebramos a patroa e facemos un homenaxe, invitamos ao alcalde presidente do Concello a presidir este acto, que hoxe tuvo que presentar unha disculpa que por agencia e compromisos da Diputación da Coruña non pode estar aquí con nós neste momento e represente a Concelleira de Cultura Sonia Sueiros. Se faz favor. Bueno, tamén queremos agradecer a aquelas entidades que fan posible coa súa colaboración que se celebre esta semana. Esta semana remataría mañá coa misa conmemorativa na igrexa de Ribadeume cunha actuación do grupo infantil de Alende e de Canabella. Así remataríamos o acto en Ribadeume coa ofrenda floral no monumento aos músicos. Ese monumento que se instaurou recientemente, hai poucos anos, para recordar cada ano que isto foi unha terra de grandes músicos e que os recordamos con moito cariño. E están aquí entre nós e lles agradecemos aos compañentes aquel proxecto atrevido ao seu tempo. Fermín Parla Migueiros, se fala favor, subes. Santiago del Moral, Alfonso Fresco, Luis Alfonso de Caro Correia, non pode subir as escaleiras pola rampa. E temos tamén a José Paz Grueiro, Pichi. Esperamos un segundo que se incorpore. Ainda que eran rockeros adiantados ao seu tempo naquele entonces, foron contemporáneos dos Beatles. Indudablemente os Beatles aquí non enchían salas de baile, pero os Pinabetos enchían as salas de baile. Eso quere decir que eran superiores. Señor Paz, Pois a continuación vai se proceder a entrega de uns agasallos a esta agrupación. A verdade é que temos a seguimiento unha foto auténticamente histórica. Eu creo que a xente máis nova, xa non é o meu caso, pero foi no cando souben deles, pois era caso unha lenda, iso dos Pinabetos, ou falar dos Pinabetos, que era iso dos Pinabetos. Eu tive a sorte de, cando comezaba na radio, aquela lenda así era novo, pois coñecer un pouco a trayectoria dos Pinabetos nunha entrevista que ali fixemos, e daquela saquei unha conclusión. Non volvo falar de actos, non volvo falar de anos, non vou falar de temas, sino vou falar de que esta xente que tedes aquí fixo o que ninguén facía
e onde ninguén o facía. Foi unha aposta atrevida, pero unha aposta creo que moi acertada no medio rural, como estábamos daquela, en unha pequena vila como As Pontes, podía seguir un grupo que facía pop, que facía rock, e que ademais o fixo tamén que enchía con membros locais nos que estábamos afeitos a gaiteiros, a orquestras. Eles foron, insisto, unha foto histórica hoxe, damos aplauso que merecen os Pinabetos. Proceder a entrega nominal a cada un deles dunha placa conmemorativa desta xornada e desta homenaxe. A entrega que van a realizar a propia Sonia Sueiro, Concelleira de Cultura, e Pepe Castro, José Castro, presidente de Ruada. A cal esa primeira placa, por tanto. O vaso con uniforme, unha placa conmemorativa deste día. Agora para Fermín tamén a placa. Alfonso Afresco. A Santi tamén. E a Pichi tamén, claro. Un esforzo que agradecerles para que podan resultarse hoxe os 5, é moi difícil facer con que esa xenda, para que os temos a os Pinabetos. El próximo homenaje unha llave. No te la doy. Aquí vémola buscando, pero non a tocamos. O mellor xeito de agradecervos este recoñecemento é falarvos en primeira persoa dos Pinabetos, recordando algún dos momentos que desde mediados dos 60 do pasado século forman parte da intrahistoria da sociedade pontesa. Cando algún dos contos, ou díxome, chegan aos nosos oídos, mesmo nos sorprenden a nós mesmos. Non temos ninguna intención de aclarar nada. Digamos o que digamos, a lenda continuará e mellor deixala no seu camiño polo tempo. Ni tan sequera imos facer hoxe a nosa versión da Bamba que Richie Valens en 1958 popularizou na súa versión rock e despois, con este mesmo esquema armónico, foi utilizada en cancións como Twitch and Shout, interpretada polos Beatles, ou no estribillo de Live and Rolling Stone de Bob Dylan. Cando pensamos que calquera tempo pasado foi mellor, estamos moi preto de deixarnos levar pola nostalgia. Cando nos miramos, nunca vemos só aqueles tempos, mas tampouco os esquecemos. Corresponden a un pequeno espacio de tempo nas nosas vidas, aínda que puidese parecer que fosen moitos máis. Se 20 anos non son nada, estes 4 ou 5 dos Pinabetos tiveron que ser intensos á forza para deixaren tanta pegada. Con toda seguridade, a nosa historia tivo un pouco de todo. O que nunca lle faltou foi intensidade, amizade e amor á música. Convén sempre situar o contexto en que se desenvolven os acontecementos para non trasladar unha idea desfigurada da realidade.
As Pontes, a mediados dos 60 do pasado século, era un pobo galego que, como todos, tiña as súas claves. Unha estrutura social e veciñal vinculada fundamentalmente na simbioses entre unha fábrica, o laboreo da terra e do gando e o comercio e a empresa local. Nada era fácil para a maioría da poboación e, en consecuencia, case todos queríamos e soñábamos cun futuro distinto. O traballo para a subsistencia ocupaba a maioría do tempo da xente e para moitos deles o mundo era iso, e os divertimentos e as inquietudes tiñan máis ben pouco espacio, aínda que non se pode negar que existían e cada cal aproveitábaos como podía. No medio de todo ese hábitat e circunstancias, uns mozos entre 15 e 17 anos decidimos facer algo diferente. Para iso tratamos de baixarnos do carro da monotonía de sempre e dar algúns pasos polos camiños da música como válvula de escape a cor cincenta que tanto modelaba a vida naquele entón. Nunca foi diversión en exclusiva, xa o miraredes desde a nosa perspectiva. Aquela historia ten como todas un principio. Nos baixos do bar Rodas, si, onde estaba a bodega do bar, comenzamos a soñar e valorar as nosas posibilidades, deixando de lado os nosos coñecementos musicais que se quedaban nas duns simples aficionados. Pronto chegamos á conclusión de que económicamente non tiñamos moitas, especialmente despois de coñecermos os precios das guitarras, amplificadores e demais aparellos nos catálogos de algunha casa de instrumentos musicais de Valencia. A pesar diso, seguimos soñando e comenzamos a deixarnos aconsellar por algúns dos que mal vivían da música. Como non había daquela ambiente musical, dedicámonos a frecuentar, na medida do posible, a compañía dos vellos músicos das Pontes que se deixaban ver polos locais da movida engaiolada. Pepe Pena foi o noso primeiro mestre, e máis adiante Ramón Municipal, co que tratábamos de aprender algo de solfexo e de voces, con Artemio Formoso os diferentes ritmos, o baixo, algo de electricidade e amplificación con Nicolás, a percusión con Sombrita, con Quique Isauro, a voz solista e a guitarra. Entre cancións, debates intermináveis, grolos de alcohol e os regresos ás nosas casas nas madrugadas, fómonos curtindo para aquela posibilidade que cada día se alonxaba para deixar o seu sitio a unha frustración abafante. Nalgúns momentos de debilidade chegamos a poñer a proba a nosa capacidade de improvisación diante da falta de recursos económicos, trasegando o viño de algún bocoi ás nosas cuncas para a sorpresa do noso anfitrión no Rodas, ata que un día deuse de conta da xogada e a partires daquela, a cada hora baixaba a adega e revisaba con impaciencia calquera apreciado líquido cunhos toques a ritmo de bolero cos cotenos das mans no que gardaba no almacén. Si, a improvisación sempre foi unha constante no grupo. Recordamos hoxe aquel outro propietario que nos alugou un local alá pola rúa Pardo Bazán e que en proba de confianza deixou ao noso cuidado algún que outro xamón, do que fomos dando conta entre acorde e acorde naqueles magníficos ensaios. Creo que non o defraudamos, pagámoslle sempre o aluguer e xa que logo cumprimos ca nosa parte do contrato. Do xamós nada faláramos ata que el quixo facelo. Carallo, o xamós non entra no trato, rapaces. Convén aclarar que nos primeiros momentos participaba naquelas sesións moita xente. Sería difícil acordarse de todos, mas daqueles primeiros ensaios non podemos esquecernos de algúns amigos como o Xou Mantolas, Cuqui Ramos e Piche Morel. A porta sempre estaba aberta para quen tivese algo que dicir. Tratábase de pasar a tarde e noite nun ambiente de taberna e coa música, sempre a música como telón de fondo. Todos os principios son complexos. A nosa primeira proba con algo que se parecía a unha guitarra eléctrica foi cunha pastilla axustada a unha guitarra española e un aparello de radio do que aproveitábamos o seu autofalante ca colaboración de Vidal Filgueiras. Tal vez así señamos capaces de explicarvos as condicións en que tivemos que dar os primeiros pasos que sempre tiveron moito de ilusión e escasos medios. Por estas datas fixemos unha pequena actuación que pode considerarse das primeiras. Despois de algún ensaio ás presas nun garaxe do poboado, subimos ao palco da Plaza da América nun descanso da orquestra. Naquela ocasión fomos presentados como Té Genez, que en traducción libre do francés significaba os toxos.
Antes de que o inglés entrase nas nosas vidas con método Lorito e deixando de lado calquera academicismo oficial, a influencia era francesa. Logo veu a selección natural para formar o grupo. 4 integrantes fomos os que demos o paso e os que buscamos un nome, de Pinabetos. Unha escolla despois dun concurso de ideas baixo a batuta de Novás, o noso asesor en Historia Musical Pontesa. Segundo el, esta comenzaba cos petapouco do chivirido e logo seguía cos músicos populares das bandas, das orquestras e os gaiteiros. Na nosa denominación inicial mesturábanse a influencia inglesa dos Beatles e o rolling e o desexo de vinculación á terra, a nosa terra tomando o nome dunha especie arbórea moi presente no territorio que pisábamos. O noso equipamento de saída está formado por restos das orquestras actuantes nas pontes ás que mercamos algún material. Batería, por dicir algo, tapizada en veludo polo pai de Santi, con moita profesionalidade e cun chaston que parecía a Torre de Pisa. E as primeiras guitarras e amplificadores, o máis barato e cunha calidade máis que discutible, mas era o que había. Todo relacionado ca voz tardaría en chegar. De momento servíanos de empréstitos e do aluguer. Nada estaba planificado e segundo iban saindo as actuacións, nós buscábamos a vida alternando todas esas posibilidades. Chegamos a pintar as guitarras no taller de chapistería do Rego de Muiño para aparentar que eran novas. En algunhas ocasións gozamos do luxo de repoñer os cordames dos instrumentos e afinalos cun bo guitarrista descoñecido para a maioría dos ponteses, Pepito Ramos, que nos ofreceu a súa colaboración desinteresada. Acudíamos aos empréstimos personais e os microcréditos para financiar a nosa bohemia. Toxeiro, sí, Toxeiro. O empresario no seu momento emprestounos 25.000 pesetas de entón e non podemos tampouco esquecer tantos amigos que na Escola de Aprendices de Calvo Sotelo ou no Instituto Pardazán colaboraron naquela aventura coas súas pequenas pero definitivas achegas. Mais tarde, por necesidades instrumentais, tuvemos que pedir na casa que nos avalasen os nosos pais por un importe de 100.000 pesetas deses anos para asinar unhas letras cunha casa musical da Coruña. Case nos botan fora da casa. Logo do Rodas veo a Cepa e máis adiante o Lar, o Avenida, o Trastoi e logo un pequeno local na Casilla. Éramos como nómadas. De cada un daqueles locais guardamos un especial recordo, máis tal vez a Cepa foi durante todo este tempo un punto de encontro, aberto a calqueira participación e as causas máis nobres e tolas que poidades imaginar. Por exemplo, aquela vez que viñeron os yanquis da base americana que houve en bares, todos eles moi loiros, con moita fachenda e créndose moi listos. Vendémosles un elixir con propiedades máxicas con etiqueta de imitación auténtica e de regalo unhas zocas da feira para levar de volta aos Estados Unidos. No Trastoi, o noso club privado, mantivemos co propietario e ca familia unha relación contractual de beneficio mutuo durante a estadía dos Pinabetos na música. Sempre estábamos en disposición para animar aquelas noites de bailongos ben apretadiños como para calqueira boda ou evento surrealista. No Lar, chegamos a despedir moitos xubilados de Calvo Sotelo por un importe de 5.000 pesetas a sesión e ainda que eles non entendían que cona pintábamos nosotros ali, convén dicir que nós tampouco. Para eles era unha despedida moi pouco oficial e con moito ruxe. No Avenida comenzamos a especializarnos en bodas de tal forma que chegamos a vestirnos de smoking para non desmerecer, e non porque o dono Antonio exixixe tal cousa, senón porque xa nos podíamos permitir luxos bizantinos. A Casilla, entre o Trastoi e un pequeno local fixo que alugamos ao amigo Cedeira, no que tivemos que mercar uns zapatos que nos prepararon con moita goma no fondo para evitar os calambrazos e onde o instrumental estaba levitando uns 15 centímetros para que cando chovía todo permanecese no seu sitio e non navegase á deriva. Como digo, a Casilla foi o noso barrio de residencia e onde compuxemos o noso tema A Chave, en homenaxe a todos os que pasan grande parte da súa vida na procura dunha porta de saída ás súas desgracias. Súas desgracias, aínda que o interpretada parecese un xogo sensual entre unha parella de amantes. Hai quen cree,
Sí, eso cando dicíades antes, dame a llave, e outro contestaba por abaixo, na segunda voz non te la doe, e pasábamos así un cacho. E foi unha creación nosa que trataba de decir isto que acabo de rematar de explicar. Hai quen cree, e é verdade, que un bon músico é capaz de facer música con calquera cousa, mas non é menos verdade que cun pouco de coñecemento, unhas pincas de arte e bon material, non é tan difícil manexarse neste mundo da música para que a xente poida divertirse. Outra cousa é o profesionalismo, o divismo, o triunfo e o mercadeo nesta actividade. Así o fomos vendo e aprendendo. Nunca os nosos soños foron moito máis alá da amizade, do divertimento e de facerlle fronte ás débedas contraídas. Sabíamos en todo momento o que había e non nos engañábamos nin o facíamos con ninguén no referente á música. Aínda que a nosa disciplina era a mínima posible, puidemos máis adiante gozar de un pouco desta actividade e aos poucos a xenda de actuacións foise agrandando e comenzamos a sair das pontes. Xa tiñamos un repertorio para varias horas e defendíamoslo en calqueira lugar e onde nos levasen con maior ou peor fortuna. E chamaban, e aquí estamos para contalo, sin trampas ni lesións. Non ímos entrar e enumerar todos e cada un dos sitios en que actuamos, mas si recordamos algunha anécdota moi de pasada coa intención de que a lenda continúe, e se acaso que borriades un pouco. Nun certo momento daquele itinerario fixamos residencia no balneario de Guitriz. Cada 15 días tiñamos asegurado o noso pase nunhas condicións ventaxosas. As nosas actuacións ían destinadas a relaxar os residentes, os quintos que facían o campamento de Parga e a chavalería ou xente con ganas de carallada da Redonda. Deixamos aquel chollo, entre aspas, por unha oferta na cidade de Ferrol, na Malata, na feira de mostras. Debutamos un día de ano vello por unhas 30.000 pesetas da época e experimentamos unha nova voz solista femenina que non resultou. Do mesmo xeito, tampouco fixo unha representación aparentemente máis profesionalizada que de épocas anteriores, que era exercida polos amigos ou por nós mesmos. No Viveirón fixémonos amigos para sempre da Garda Civil de Muras, e soadas foron os retornos na compaña da parella de verde desde aquel salón de baile que aínda tiña lumieiras de carburo instaladas e que había que esperar hasta que rematasen de muxir as vacas para principiar a actuación. Ou nas festas de Baroncella, lá por terras mindonienses, cando estreamos un xogo de luces no palco da música, deseñado por algún alumnado da Universidade Laboral de Xixón, que facía conter a respiración tanto a xente como a nós mesmos, aínda que por razóns diferentes. A eles polo susto de tanta luz de cor e a nós polo cheiro e a pintura das lumieiras ou cando se quentaban as lumieiras. Ou nunha romería no Concello de Somozas, das Somozas, cando tivemos que tocar obrigatoriamente nunha procesión arredor dunha capela ou suspendían a festa. Ou na festa da Fraga, nun dos anos en que actuamos con vestimenta de diseño de unicén, con pantalóns de raso e camisas florais, e logo de rematar a actuación quixemos celebralo toda a noite nun toldo do mártir do Caxado que fixera naquela ocasión unha revolución de prezos e deixamos os instrumentos soar durante varios días para que a mocidade gozase deles. Ou cando negociábamos os contratos por teléfono desde a centralita telefónica do poboado, concretamente un despasante merece un capítulo aparte porque o empresario quería rebaixar o noso caché e nosotros só contraofertábamos a posibilidade de máis gogós. Ou no Tamanaco de Villalba con algunha das sobriñas de Fraga e Iribarne, de fans e dispostas para algunha muiñada. Noutra ocasión tivemos que entrar nas pontes pola vila procedentes do Val de Xestos. Viñemos nun remolque cheo de palla tirado por un trator. O asunto deu moito que falar, aínda que a verdade foi diferente ao que algúns fixeron circular. O chofer da furgoneta que nos foi a buscar ás 4 da mañá ao cruce da pista coa estrada que vai a Momán, cansou de esperar por nós, que aínda seguíamos de festa. E nos deron as 3, as 4, as 5 e as 6, e ao quedarnos sin posibilidade de transporte, decidimos viaxar daquele xeito, porque xa eran as 8 da mañá. E Toñito Cortiñas, o moreno, tiña que coller o coche de línea para facer unha proba para entrar a traballar nunha compañía da Astana. Chegou a tempo e xa non deixou de soldar ata a súa xubilación. Ou cando case no remate do noso camiñar pola música, estivemos a piques de facer un cruceiro nun barco a vela por toda o parte do mundo, patrocinado polo dono da fábrica dos bolígrafos Vic
unha proposta que nos chegou desde Suiza e que consistía na convivencia con xentes de outras latitudes, tamén algo tolas, disque, onde tiñamos que nos comportar tal e como éramos para ver as nosas reaccións físicas e psicolóxicas nesta contorno. Ou cando cambiamos o nome de a Xeneración 2000 con ocasión dunha actuación na Sala Perla de Perrío, pensando que precisábamos dun xiro no que viñamos facendo. Estivemos a piques de perder a nosa esencia e a nosa frescura. Menos mal que o público sempre ten razón e cando saímos con aquel nome ao escenario escoitamos un berro que nos chegou ao corazón e que nos fixo entender que a única posibilidade que tiñamos de seguir para adiante era dicindo que vivan os Pinabetos. As Pontes é terra de moitas cousas, sen dúbida, entre elas tamén de música e de músicos. Rematamos de falar de divertimento, de amor e de ilusións. As nosas xa se cumpriron neste apartado, mas gostaríamos que algúns mozos ou mozas que hoxe están a escoitarnos e sintan a necesidade de expresar aquilo que teñen nos adentros, mesmo estudiando ou de xeito autodidata, den un paso adiante e que confíen na música como medio de expresión. Xa mirarán como as súas vidas terán máis cor. En fin, amigos e amigas, aló vai a despedida. Grazas de novo polo voso afecto. Quixéramos corresponder de algún xeito nesta festa da música. Agradecemos, en primeiro lugar, que nos volverades a xuntar entre nós e con vós, xa que en algúns casos hai moito tempo que non fora posible. E agradecemos que deixedes aberta a posibilidade de facelo con música en directo se se presenta algunha ocasión máis adiante aquí nas Pontes, os Pinabetos. Falaba Fermín en nome do grupo dos Pinabetos, o que dicía que temos hoxe na imaxe unha foto histórica, pero os froitos non xorden de nada. Para que os froitos se agromen, precisamos primeiro a semente. Pois eu creo que neste Santa Icía o que estamos collindo moitos e moitas é a semente do que hoxe temos, do que hoxe gozamos. Desta vez, este ano, tocaba unha semente que se chama Os Pinabetos. Grazas, parabéns. Imos pechar xa este acto, imos pechar xa este festival. Como ben dixo Pepe antes, quedan máis eventos, queda a cea de hoxe, queda a homenaxe mañá en Ribadeume, queda a foliada do venres que ven, todos os días en As Pontes, afortunadamente teremos música. Eu si quero agradecervos especialmente que estiverades hoxe, porque non era tal vez o día máis propicio, a xente que buscou as emocións noutros lares, pero dubido moito, igual tiveron máis nervios, non sei, pero máis emocións das que aquí temos a ocasión de ter hoxe, grazas a organización de Ruada, o patrocinio do Concello das Pontes e, sobre todo, os músicos e músicas que nos los mantéis cada día en cidade de festa. Grazas, por tanto, a todos e a todos por vir, grazas aos músicos pola súa música, e agora quedamos para pechar o acto oficialmente coa interpretación por parte da banda da Escola Municipal de Música Tradicional do noso himno, do himno galego. Convidámos a cantalo.
enamorado. Mi corazón late por tus besos, pues el amor ya me tiene presa. Se deseo de amarte siempre que me atrapó. En tu mirada me das ternura, me das pasión. Cada caricia cuando me tocas, porque se me atormenta la boca. Es un deseo de amarte siempre que me atrapó. Que me atrapó.